Unha etapa moi convulsa con 3 conflitos armados abertos, unha base social moi escasa e a división entre as forzas republicanas e o panorama co que nos atopamos durante a Primeira República, que non chegou nin a 2 anos de vida, 1873-1874. Comezamos. A Primeira República, proxecto de Constitución Federal e cantonalismo. Historia Takeaway. Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quixeres. E chegamos ao 6º episodio desta serie que estamos a dedicar ás composicións de texto da BAU da materia de Historia de España, en concreto as relativas ao século XIX. Unha guía para vos axudar a afrontar esta proba do exame. Non pretendemos desenvolver un tema teórico, senón darvos algunhas ideas sobre o enfoque que lle podemos dar aos posibles textos, gráficas ou imaxes que se nos aporten ao día do exame. E que aspectos deste tema deberían ficar claros? Cales son as ideas que temos que abordar á hora de resolver a composición de textos? Primeiramente, que comprendemos a situación de inestabilidade política e social na que se instaurou a Primeira República e que a pomos en relación co fracaso da monarquía de Amadeo de Saboya no marco do sexenio democrático. Por outra banda, deberemos amosar que coñecemos e sabemos relacionar cos textos a división existente entre as forzas republicanas e as circunstancias que levaron á aprobación e as características da Constitución de 1873. Por último, teremos que explicar o xurdimento do movemento cantonal, a situación de inestabilidade xeral, relacionando a coa caída deste primeiro período republicano da historia de España. Temos que falar da monarquía de Amadeo, mas sin soltar o rollo teórico sobre ela. Amadeo, tan pouco apreciado na España do seu tempo, parece que tampouco pola BAU. Lembrade que na composición de textos anterior tamén se nos pediu o mesmo, facer unha mención da monarquía, mais non abordala. Cando a composición de textos abranguía todo o sexenio democrático, aparecía un documento sobre a abdicación de Amadeo. Na composición que vimos da Primeira República, aparece como texto 1 un discurso pronunciado por Emilio Castelar, futuro presidente desta Primeira República, na véspera da súa proclamación. Por onde os poderíamos enfocar? Salientaremos que mal existencia no sexenio democrático dunha maioría monárquica, a monarquía de Amadeo de Saboya careceu de apoios, especialmente tras a morte do seu principal apoio e home forte do réxime, o xeneral Prim. Amadeo foi unha aposta por manter unha monarquía que ao mesmo tempo respetase os principios do liberalismo democrático. Mais outras forzas monárquicas buscaban outro tipo de monarquía. Os carlistas, por suposto, o seu candidato Carlos, absolutista, e apostarán pola vía militar, coa Terceira Guerra Carlista. E os liberais moderados, doutrinarios, buscaban a volta dos Borbóns, con Afonso, fillo de Isabel II, como a rei. Como non, os republicanos non querían oír falar de monarquía. A esta división política existente uníanse os grandes problemas en España. Amadeo viviu de todo menos estabilidade. 2 conflitos militares abertos, a Terceira Guerra Carlista e a Guerra de Cuba, así como a imposibilidade de gobernar debido ás divisións das forzas de goberno. Insistide en que estes 2 aspectos que se van a dar durante a Primeira República non son produto dela, xa veñen de antes, son propios a todo o período do sexenio democrático. No texto de Castelar, insístese que ninguén destruía a monarquía. Podedes vincular isto a que por primeira vez mudamos de sistema político sen a necesidade dun pronunciamento militar. A falta de apoios ao monarca é o que levan á súa abdicación. Os republicanos, que son minoría nas Cortes, van a asumir o poder. Podedes indicar a falta de apoio político e social co que nace de partida a Primeira República. Esta debilidade interna inicial das forzas republicanas
únese a fragmentación do espazo político, co nacemento de novas forzas, grazas á Constitución de 1869 e os seus principios democráticos. Entre estas novas forzas destacan os anarquistas e os comunistas. As súas accións levarán a facer máis patente as tensións sociais do momento e o medo da burguesía ante a expansión destas ideas marxistas e anarquistas actuará en contra da estabilidade do sistema republicano. Malia o entusiasmo popular, medrarán as protestas campesiñas e obreiras. O escaso apoio político interno, o illamento internacional, a falta de recursos, levará á dimisión do primeiro presidente da Primeira República, Estanislao Figueras. No seguinte ano e medio, outros 3 presidentes o sucederán, o que xa é boa proba da inestabilidade política da Primeira República. Para comentar as diferentes correntes políticas dentro dos republicanos e a falta dun modelo consensuado de república, é case seguro que teñades que facelo a partir dun texto do proxecto de Constitución Federal Española. Proxecto xa que non se chegou a aplicar. Non é a primeira vez. A do 1812 tivo que agardar ata o trienio liberal, 1820, e a do bienio progresista non se aplicou nunca, coñecéndose como a non nata. A de 1873 é unha constitución federal. O federalismo é unha das correntes dentro dos republicanos. Por unha banda, e enfrontados a eles, estaban os republicanos unitarios, que defendían a creación dun Estado centralizado e que maioritariamente defendían principios do liberalismo doutrinario. Mas nas eleccións que tiveron lugar gañaron cunha ampla maioría, moi ampla, os federais. Con todo, aparecían tamén divididos. Non todos apostaban polo mesmo modelo de Estado. Dunha banda, os federais gradualistas, os vencedores das eleccións, con Pi y Margall como a presidente da Primeira República, quen defendían un Estado cunha maior autonomía, seguindo os principios do liberalismo democrático. Mais por outra, estaban os chamados federais intransixentes ou cantonalistas, quen apostaban por unha división do Estado en cantóns, cunha democracia máis directa. Aquí vemos a influencia do pensamento do movemento obreiro. Son os gradualistas, como dixemos, quen gañan as eleccións e aproban unha constitución que responde ao seu modelo de Estado. É o de unha maioría dentro dunha minoría política e social. Que comentar da Constitución? Fundamentalmente, o modelo de Estado que propoñen, a división de España en Estados federados, 17 máis Cuba, e ademais contar cunha autonomía municipal. No resto, salientar os principios do liberalismo democrático, como a de 1869, se queredes profundar, ide o episodio anterior. Lembrade que foi unha constitución que nunca se puso en práctica. A inestabilidade impediuno, en especial a provocada polos 2 conflitos armados xa mencionados, a Terceira Guerra Carlista e a Guerra de Cuba. Esta última, onde se mesturaban os desexos de independencia de parte da poboación cubana e a loita por conseguir a fin da escravitude. A estes 2 conflitos, xa ben difíciles de xestionar por parte dun goberno tan débil, vaise unir un novo, a guerra contra o movemento cantonal, que se fixera forte nalgunhas zonas do Levante e do sur da península. Probablemente vai vos caer un texto a comentar sobre o movemento cantonal. Teríamos que insistir nas aspiracións autonomistas deste grupo republicano e os desexos de revolución social. Claro que a Constitución do 73 defendía o federalismo, mais eles pretenden acelerar os prazos, que se aplique inmediatamente, e que este federalismo xorda das bases e non do poder central. E tamén falar, se aparecen no texto ou se non mencionalos, dos principios do liberalismo democrático e na influencia que ten a ideoloxía obreira sobre este movemento. En xullo de 1873 xa contamos con cantóns independentes en Cartaxena, Murcia, Levante e Andalucía. Non deberíades acabar a composición sen falar do papel do exército. É un momento de extrema debilidade para os sucesivos gobernos republicanos, como podemos ver na primeira renuncia de Pi y Margall, a posterior de Salmerón e finalmente a de Castelar.
No caso de Salmerón, vemos que é por un problema de conciencia, ao non querer asinar as penas de morte ditadas nas guerras contra o cantonalismo e o carlismo. No caso de Castelar, último presidente desta Primeira República, republicano unitario e conservador, a súa caída será debido a un novo pronunciamento militar. Cun Estado débil, un goberno sen poder, o exército situábase como a principal institución do período. O goberno, en principio, tería o poder executivo, mais non tiña suficientes ferramentas para poder executar as súas decisións e, sobre todo, facelas cumprir. O exército, peza fundamental para facer fronte aos conflitos militares abertos no período, vai facer evidente o seu poder. Do pronunciamento de Pavía, a resencia do xeneral Serrano até un novo pronunciamento de Martínez Campos, os tres militares. Cánovas del Castillo, político liberal doutrinario, aproveitará esta situación de inestabilidade política e do medo da burguesía para agrupala na busca dunha restauración dos Borbóns e na instauración dun sistema constitucional e liberal. Mais isto é un novo tema para un novo episodio.